Galiza Palestina. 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 Galiza Palestina, solidariedade. Galiza Palestina, solidariedade. Galiza Palestina. Galiza Palestina, solidariedade. Galiza Palestina. Contra Palestina, unha agresión que é permanente e que sobe ou baixa de intensidade en función dos intereses internos do Estado de Israel. Os bombardeamentos sobre Gaza, as matanzas en Cisjordania, a violencia sistemática e diaria contra a poboación dos territorios ocupados non son unha novidade, mas nesta semana, mentres lembramos os 73 anos da Nakba, esa política criminal está a atingir novos niveis de barbarie. E dicimos isto conscientes de que a vida en cada rúa e en cada morada da Palestina é insufrible todos os días, sen excepción. É insufrible por causa dunha ocupación sionista que, cando non mata abertamente, aplica o modelo do apartheid expulsando millares das súas casas, dos seus traballos e das súas terras, impondo embargos e bloqueos ilegais, impedindo calquera desenvolvemento normal da vida das e dos palestinianos, estrangulando máis e máis o grande campo de concentración que é Gaza, sempre que convén por motivos políticos internos. Desde comezos de maio, movilizacións masivas en Xerusalén e outras cidades contra os novos despexos forzados que practican as forzas represivas israelitas en barrios como Sheikh Jarrah en Xerusalén Leste levaron unha nova resposta desproporcionada e brutal por parte de Israel. Alén da violencia física, desta volta as accións represivas son tamén simbólicas, dirixíndose contra a mezquita de Al-Aqsa, un dos lugares máis sagrados para o Islam. O Estado de Israel, liderado por partidos que prometen limpeza étnica nos seus programas, procura así escalar un conflicto que necesita sexa como sexa para se justificar a sí mesmo. Esta situación que debe escandalizarnos e facernos reaccionar é nos presentada de maneira sistemática polas grandes empresas de comunicación como un choque entre dous países veciños, entre xudeos e musulmanos, entre árabes e israelitas. Porén, os bombardeamentos, asaltos e crimes sionistas non son choques violentos, ningún conflicto, ninguna cuestión religiosa. Son o resultado do avanzo permanente da ocupación, que necesita extenderse cada vez máis a máis territorio, vaciando de poboación nativa para ocupar con novos grupos de colonos vindos de fora que acreditan que a súa religión lles dá dereito a se instalar nunha terra xa habitada por outras persoas e a expulsalas.
Desde a criación do Estado de Israel, esa política de expulsión e sustitución ten sido permanente e inexorable. A listaxe de vilas e cidades vaciadas pola forza e anexadas ao proxecto expansionista de Israel é xa interminable. E a de persoas convertidas en refugiadas atinxe xa nos cálculos máis conservadores aos 6 millóns. Fronte a isto e fronte ao masacre, Palestina ten dereito a se defender. Non o dicimos nós, di o dereito internacional, que recoñece o dereito dos povos a autodefensa. O Estado de Israel preséntase ao mundo como un país atacado. Sen embargo, non só é evidente a dramática diferencia de forzas entre as defensas populares palestinianas e un dos maiores exércitos do mundo. Tamén compre lembrar que coa mesma política de violencia e odio, Israel ataca de maneira permanente o Líbano, a Irán e a Siria, e mesmo ataca activistas anti-apartheid que se mobilizan en axuda do povo palestino, encarcerándoas e acusándoas de terrorismo. A impunidade con que fai isto é a impunidade que lle outorgan as grandes potencias imperialistas, que son, por a súa vez, as verdadeiras fabricadoras deste Estado artificial, punta de lanza dos seus intereses xeopolíticos no mundo árabe e Oriente Medio. Nós, a millares de kilómetros, non podemos ficar impasíveis. Porque é de xustiza apoiar a causa da Palestina e porque temos ferramentas para actuar. Primeiro, con mobilización social, coa citación e a condena pública do réxime sionista de Israel, e apoiando o dereito de autodeterminación de Palestina. Mais tamén desmascarando os estados que apoian ou que evitan condenar as agresións sionistas empregando fórmulas de equidistancia cada vez máis ridículas e indignantes. A comezar polo Estado español e a seguir pola Unión Europea, que segue editado aos Estados Unidos deixando facer mentre criminaliza a resistencia palestina. Segundo, participando activamente da campaña de boicote, desinvestimentos e sancións contra Israel, deixando de comprar produtos fabricados en Israel, exixindo a institucións e empresas que cesen os contratos e colaboracións con entidades israelitas, e premendo a comunidade internacional para que deixe dunha vez de expresar consternación e impoña sancións colectivas contra Israel. Paremos o apartheid e o xenocidio. Palestina vencerá.